función principal da GAS é a acollida de peregrinos. Nós temos 2 albergues de voluntarios, de donativo, un en Herbón, temos un convenio cos franciscanos por 20 anos, e outro en San Roque, en o Concello de Corcubión, que é unha antigua escola unitaria, temos un convenio tamén por 20 anos. Eu camiño, actualmente vexo desbordado. A verdad que eu coido que unha vez que pase este ano santo duplicado, 21-22, volva a normalidade, creo que hai un exceso de peregrinos e creo que estáse perdendo un pouco os valores. Eu coido que non, non hai unha suficiente mentalización, non sei como chamalo, está superando o turismo, está superando os valores, que estáse, tamén incluso desde a administración, estáse potenciando o camiño como un destino turístico máis, incrementar as cifras, que cada vez veñan máis, penso que se están perdendo, e tamén a ciudadanía, está chegando un momento en que estorban os peregrinos, sobre todo un camiño francés, en sitios masificados, a verdad que está vivindo un momento malo po camiño, en a miña opinión. Sí, eu teño coñecemento do que pasou este verán, cando incluso sacaron unhas normas de comportamento que me parece un pouco lamentable. Eu entendo que creo que a Xunta, neste caso, a través do Xacobeo, ten que tomar medidas de alguna maneira para controlar, ou de alguna forma regular esos excesos que a xente respeta aos ciudadanos de Santiago. Eu creo que, basicamente, desde o Xacobeo e as asociacións tamén nos incluímos, temos que facer unha labor, recuperar un pouco os valores que a xente valora a hospitalidade, a cordialidade, o axudarse uns aos outros, o potenciar de que o camiño é moito máis que un recorrido, non é un recorrido de senderismo, debe potenciar. Eu creo que a Xunta tamén, a través dos albergues públicos, creo que de alguna forma debe cuidar moito os hospitaleiros. Os hospitaleiros creo que son uns bons mensaxeiros, que son os que reciben os peregrinos, e creo que hai unha labor fundamental a desarrollar polo Xacobeo. Teño as miñas dúbidas, a verdade, porque eu creo que é unha labor fundamental facelo sostible, cuidar o tema dos residuos, creo que é fundamental. Nós facemos campaña, seguimos facendo un camiño limpo, salimos un sábado de cada mes, excepto, bueno, estos anos de pandemia, pero salimos ao camiño a recoller residuos, a potenciar un pouco que a xente sea responsable. E tamén temos unha demanda, o tema das fontes de agua potable un camiño. Creo que é unha medida moi boa para evitar plásticos, que as fontes, pero hai que implicar tamén os concellos para que a agua sea potable. Eu vexo fontes no camiño que non teñen ningún tipo de letreiro, e moitos peregrinos beben desa auga. Eu creo que non é tan complicado pedirlle ao Xacobeo e aos concellos fundamentalmente que al menos poñan un punto de agua potable á entrada e á salida do seu concello. E ademais, se hai fontes, por un lado, ben que as coiden e as potabilicen a través do concello, ou senón que poñan simplemente un letreiro non potable para evitar contaminación. A mí pareceme unha idea moi boa. Eu son animalista, teño 3 casas na casa, pero é verdad que no meu caso está en aldea, en un entorno, digamos, libres. Que pasa nun camiño? Eu creo que un camiño, sí, me parece o que está facendo a PACA, potenciando, pero eu vexo complicado, sinceramente, visto como persoa que ten cas, vexo complicado nos albergues, teria que haber unha infraestructura. Creo que os albergues públicos da Xunta, en este caso, teñen que dar exemplo, porque necesita, por un lado, o tema veterinario, creo que é fundamental,
eu descoñezo a práctica de facer 100 km con cas, non? Pero dá-me a impresión que as patas necesita cuidados, é dicir, non é un paseo doado. E, por outro lado, a estancia, é dicir, un albergue, a ver, estamos falando dun can que ten que, según nos defendemos, que os peregrinos teñen que sentirse en un albergue como se estuveran na propia casa, penso que os cans é igual. Pero, para eso, nos, por exemplo, non admitimos cans, pero non, cando a maior parte da directiva somos partidarios dos cans, pero vémolo complicado convivir en un albergue, porque para nós un can, os que queremos os cans, non é dormir fora, é que te poda acompañar dentro, que poda compartir a cena comunitaria. Nós facemos unha cena comunitaria moi bonita con todos os peregrinos, e claro, eu vexo complicado con cans, pero eu creo que o camiño vai por aí, é dicir, primeiro os albergues públicos que doten al menos en cada camiño varios albergues con esas condicións, por que non? Creo que é unha gran labor en que os cans podan acompañar os seus donos. A ver, eu penso que está na época actual, coido que é moi pouco, pero bueno, pareceme ben. Insisto tamén, por suposto, con moito máis que os cans necesitan instalacións axeitadas, claro, non é botarse ao camiño ou con un burro, é dicir, eu creo que iso hai que cuidalo tamén, se tens previsto facelo con cabalo, creo que xa o están facendo, pero a veces pasa con burros, que eu vexo que son de Sarria, e a veces pasan poucos, pero preguntando onde poden deixar, eu creo que hai que preocuparse antes de facer un camiño con un animal desas características do seu aloxamento. Eu estou en contra totalmente, me parece que a postura animalista me parece que é un maltrato, aunque sea relativo, pero é un maltrato. Eu estou absolutamente en contra, penso que debíase irlo suprimindo pouco a pouco. Eu penso que non só o camiño, sino o resto do rural de Galicia é bastante lamentable. Eu, como dixen ao principio, temos tres cans, unha aldea perto de Buño, e non exaxero se digo que, excepto nós e outra familia, teñen os cans libres. Están prácticamente encarcelados, ven con a correa, ven con un espacio moi limitado, tendo, a máis lamentable é que teñen espacio para poder estar libres, pero non están. É unhas condicións absolutamente lamentables. E respecto ao camiño, sigue pasando, creo que estades facendo unha gran labor en Apaca, de cans que se apuntan con un peregrino que vai de paso e o siguen. Tamén hai que botar a culpa os peregrinos, creo que non son conscientes de que ese can pode acompañalos, pero logo chegar a Santiago, chegar a outro punto, que fan con eles? É dicir, creo que é un tema preocupante, pero vexo sobre todo máis grave o tema de telos todavía, xa sei que está prohibido, que sale unha lei, pero non se aplica na práctica, é absolutamente lamentable. Eu fíxome non só na aldea onde temos meu sogro, ten a casa, sino a gran maioría de zonas rurales que eu coñezo, al menos, os cans siguen sin estar ceibes. É complicado definir os valores, pero creo que é o que nos diferencia fundamentalmente dos animais. Son eso que vai no interior dun mesmo é que se manifesta na vida, non só na vida do camiño, sino no día a día. Eso, unha palabra, o ser boa persoa. Para min son a hospitalidade, o primeiro gran valor, o segundo a fraternidade e o terceiro a xenerosidade. Sí, eu penso que son uns valores universais que vale, por suposto, o camiño é un exemplo, pero vale para todos os ámbitos da vida. Sí, temos tres cans, cruce de pastor e labrador. Podo contar a anécdota, a nai e Lume, que tuvo 4 cachorros. Claro, eran moitos para quedámonos ao final con un solo, dous, buscábamos familias de acollida, digamos que xa tiveran antes cans, bueno,
pero un terceiro foi por unha aldea, por un veciño que necesitaba un can, que era macho, e moi ben, e tristemente desconfiamos, e ao cabo dunha semana, sin querer se enterar, fomos por a tarde para ver como tiña o can. Tiño atao, máis delgado, o sea, mal o que fixemos. No momento que fomos non estaba na casa, pero directamente o soltamos e o recuperamos para casa. Me parece que unha persoa non pode levar un can, se non o vai a coidar, mellor que non o colla. Iba a dicir da familia, quizá tanto non, pero a verdad que é un luxo ter nós nada máis, no noso caso, está en aldea con o meu sogro que ten 94 anos e é súa vida. O cuidado dos cans, a compañía, o estar aí, a verdad que estamos moi contentos da vida que... Si, eu creo que os animais posuen os valores dos donos, é dicir, eu creo que perfectamente un can, tivese un can, e según sea o dono, así se comporta. É dicir, eso quizá máis en zona urbana, aquí na Coruña, vese perfectamente o que sinte, o que traspasou os valores aos cans e os que non. Ves cans que eu mesmo acabo de ir a coller o periódico, o xornal, e dá gusto. Estaba un señor con un can, iba acompañando, nin molestaba, nin nada. E outras veces non, se ladran, eu creo que aí é a labor fundamental, por suposto, é do seu dono.